Otero Pedrallo ten unha aportación decisiva na historia do galeguismo. Primeiro nas Irmandades da Fala no Seminario de Estudos Galegos, despois na etapa republicana como diputado nas Constituíntes e como dirixente público e orador do Partido Galeguista, e aínda despois na etapa da posguerra como un símbolo que sirve de referencia para as novas xeracións que se achegan ao galeguismo en plena clandestinidade asumir e coñecer ese pasado de reivindicación dun dereito fundamental de Galicia que el sempre defendeu, que foi o dereito a autogobernarse. Otero tuvo intervencións nas Cortes moi contundentes nesa perspectiva. E é verdade que tivo tamén algúns momentos de afastamento ou polo menos de matiz con respecto a outros diputados que compartían con el a condición de galeguista nesas Cortes Constituíntes. El era da idea de que a única Galiza posible tiña que ser católica e galeguista e a legislación de corte laicista ou de corte de separación Igrexa-Estado que promoveu a maioría republicano-socialista no período constituinte a él non lle prestou e por eso votou en contra, a diferencia doutros compañeiros, diríamos, ideolóxicos no galeguismo, como o caso de Vilar Ponte ou como o caso de Castelao, que si votaron a favor. A pesar das diferencias de matices que Otero tiña coa estrategia ou coa orientación do partido a partir de 1934, el concorre aos actos de propaganda a favor do sí no plebiscito do Estatuto de Autonomía e contribúe decisivamente a ese resultado maioritariamente favorable ao Estatuto. Coherencia, fidelidade, compromiso, dedicación, diríamos, vital ás 24 horas do día. Otero foi realmente un home entregado á causa de Galicia, non? A súa cultura, a súa lingua, aos seus dereitos. Sempre tivo claro que a súa aportación, a súa achega, tiña que contribuir a esa Galicia máis libre, máis culta, máis próspera que el e tantos como el soñaron no seu momento.